A Concellería de Cultura e Turismo ofertará este verán visitas guiadas ao Centro Arqueolóxico do Barbanza, en Neixón. As visitas, totalmente gratuitas e para un máximo de 25 persoas, desenvolveránse de xullo a setembro. A través desta actividade, o Concello busca promover o centro e tamén dar a coñecer un dos recursos turísticos máis importantes cos que conta o municipio, como son os castros de Neixón. Pola mañá teremos horario de visita ás 11:30 e a 1:15, e pola tarde teremos ás 5:30 e ás 7:15, vale? Mais ou menos a visita será programada para 25 persoas, porque para que sea agradable e para que se escoite ben a explicación, os grupos preferiblemente serán de 25 persoas. Ademais das visitas diarias ao Centro Arqueolóxico, programaránse 2 visitas especiais aos castros de Neixón. Excepcionalmente, temos preparadas para o día 20 o día 27 de xullo 2 visitas un pouco máis especiais, unhas enfocadas a familias, queremos que veñan todos os membros das familias, nenos, rapaces, abuelos, todas as persoas que formen un núcleo familiar, e a visita será ás 11:30 da mañán. E despois, o día 27 de xullo, dámoslle unha volta de tuerca a estas visitas, porque sabemos que veñen moitos usuarios con cans a pasear os castros de Neixón. Entonces tamén temos unha visita guiada preparada para o 27 de xullo para aquelas persoas que queiran vir e que veñan acompañadas de cans, do seu animal de compañía. Para máis información e inscricións, os interesados deberán poñerse en contacto co propio Centro Arqueolóxico do Barbanza no teléfono 647 92 22 10 ou no enderezo electrónico info@centroarqueoloxicodobarbanza.org.